Esta é a casa de Lisardo Pollán na parroquia de Piñeira, en Taboada. Este veciño tiña contratado o suministro de electricidade da súa casa e domiciliado o pago a través dunha entidade bancaria. Un día, Gas Natural Fenosa cortoulle a luz polo non pagamento dun recibo e aí comezou o periplo de xestións ante a empresa. Hoxe acudiu a Televinto o seu abogado, que ven de interpoñer unha querela criminal contra Fenosa e que foi admitida a trámite polo xulgado de primeira instancia e instrucción de Chantada. Caso sangrante, como suele pasar nestes casos cas grandes empresas. Lisardo é unha persona de bastante edad, ten 87 anos e por encima está cunha enfermedade moi grave, en fase terminal. Entón, cortanlle a luz en Piñeira, que era na parroquia del, onde tiña, non ten as cousas, onde criaba os ceros, todo iso é onde iba por ali de Cengano, ainda que é veciño aquí de Chantada. Cortanlle a luz, entonces, ese é o peregrinar que pasa sempre nestes casos. Intentamos enterarnos de por qué, porque este tiña domiciliada a luz, como facemos a práctica totalidade da xente, nunha entidade bancaria. Entón, cal é o problema? O banco dice que non, Fenosa que non lle mandou ese mes, Fenosa dice que é culpa do banco, entre os dous, cortan a luz e deixanos sin luz. Entón, que é o que fixamos? Un montón de gestións e enterámonos de que, ao parecer, hai un mes, que é o mes de abril, que estaba sin pagar. É dicir, Fenosa seguille suministrando a luz e seguille pagando maio, junio, julio, agosto, setembro e outubro. Enterámonos de que hai un mes sin pagar e vai e paga por ventanilla. A continuación, Fenosa dice que non lle reengancha a luz, senón que o que fai é dar explicacións a través de teléfono hasta que corta o tema e, no momento determinado, dice que se nega a seguir dando explicacións e sigue cortando. Que é o que pasa? Dice, si, se te volves dar de alta e pagas o enganche de novo, pois damosche a luz. Increíble o que fan as empresas. Entón, claro, interpuxemos unha querella criminal ante o xulgado admitiu na trámite e admitiu-na, vamos. Requiriu a Gas Natural para que mande toda esa documentación e aí está o tema. Bueno, pois, ás veces o xulgado teñen a sensibilidade suficiente. Afortunadamente, en Chantada suele ir sempre, pero, bueno, teñen a sensibilidade suficiente para que unha persona das súas características está nunhas necesidades criminales, porque, ademais, é unha persona que tratou mal a vida, hombre. O abogado está moi indignado coa maneira de proceder da empresa, sobre todo ante persoas indefensas. Nesta situación en que podía vivir un pouco de que tiña a viñada solucionada, chega os cabros, perdóname a expresión, pero os cabros dunha grande empresa non se dignan ni siquiera a contestar. É dicir, hai un señor que por culpa da entidade bancaria ou por culpa de Fenosa lle cortan ou que diga deixa de pagar unha mensualidade e paga no momento que lle comunican, síguenlle suministrando a luz, síguenlle pagando ou síguenlle cobrando recibos e agora cortanlle e dicen, non, ten que me pagar usted un gancho de novo. Malditos cartos. A indignación acentúase cando el falou persoalmente con xente de Fenosa e comunicoulles a situación persoal de Lisardo, obtendo como resposta a indiferenza. A Fenosa comuniquei eu personalmente. Con Fenosa, pois bueno, é difícil dicir, e é difícil sostener, e hasta é duro dicirlo, nunhas cámaras de televisión que benditos os caciques, por Dios, porque para enterarnos de todas estas cousas, tuvemos que ir ás oficinas a Monforte, tuvemos que ir ás oficinas a Ourense, tuvemos que interpoñer un montón de xente para enterarnos realmente do que pasaba, porque se nos negaba a dicir. Dicíannos que eso era de comercializadora que era de averías, en averías dicíanche que non tiñan problema ningún, na comercializadora tampouco, e para facer todo isto, tuvemos que facer un montón de gestións, comunicámoslo en 5 ou 6 sitios. Mandeilles o correo certificado con acusa de recibo, notifiqueilles eu isto personalmente. Despois fomos a Consumo archivou o tema porque dice que non ten o tema claro, porque tamén se nega Unión Fenosa a darlle os papeles. Tanto é así que agora o xulgado, a medio do correspondiente exhorto e oficio que lles manda, dicelle, señores, de forma inmediata pasan ustedes toda a documentación. Resposta de Fenosa. Bueno, xa mandaremos cando nos personemos en Chantada. É que isto é un integral cachondeo. A mí non me extraña que o país vai mal, pero vai mal moitas veces por culpa nosa, porque estes temas que son realmente sangrantes non se denuncian tamén. Entonces, perdonade que teña este cabreo que teña neste momento, pero ás veces a profesión dá satisfaccións, hasta nun tema que non vas cobrar, pero síntome máis a gusto, por Dios, porque, claro, nos casos máis lamentables e nos casos de máis necesidade son precisamente cando máis abusan, por Dios. As cousas hai que coñecelas. O abogado non dá crédito da pouca sensibilidade das grandes empresas, onde non ven as persoas como tales. Se tuéramos máis sensibilidade e se antes de ser empresarios fóramos personas, pois non pasarían estas cousas, pero iso habría que dicir ás grandes empresarios
polo menos os que eu coñezo, ou que eu trato, ou neste caso concreto, os rectores de Unión Fenosa, había que yo dicir aos banqueiros, había que yo dicir aos políticos, e había que yo dicir á sociedade en general, porque máis ou menos todos andamos cas nosas tricuñuelas, e así estamos como estamos. Eu creo que é o momento de cortar dunha puñetera vez, porque senón vamos dar onde vamos dar.